No, a boda e o que non é a boda tamén que está Susi botando conta. Susi, espera un momento. Hola, antes dixérame Argibay. Argibay díxome antes. Argibay, non perdas de vista, Emilio, a carrilana da boda. Esta é carrilana da boda hai outra cousa, que vexo que xa non son os novios solos. Bueno, estamos aí fora de contas. Está a ver si sale ou non sale, a ver como... Porque a Susi, a noiva, veño por aquí, Susi, que estás para parir. Viva a noiva, viva! Susi, estás a segundos se cadra de parir. Pois a ver, deixademe dar... Que vais a ir a rapaza, a criatura vais a ir antes de tempo. E nenou, nena. Vaite poñendo, vaite sentando aquí un pouquiño, Susi. Pasa para aquí, porque eu creo que o parto vais Argibay en segundos. Dime. Era chejar abaixo e xa poñerse a cosa. Sí, nada. A ver se nos dá tempo. O que non consiga o Grand Prix na 34 edición. Conseguímoslo nós. Viva a noiva! Viva a noiva! E viva a criatura! Que ves que tes máis dunha? Dous. Mira, tivemos que interromper a programación porque non estaba prevista esta de conexión porque dixemos, Susi, por favor, que vai a correr. Estoy apretando las piernas mucho. Por nós non, libérate. Libérate que todo por agora. Quen é o padriño ou a madriña? Quen é? Ti e o padriño ti. Eu son pai. Oh, trae mellitos, un é dele e outro é meu. Aquí as cousas... Non vos parece, e non lles parece mal a ningún dos dous. A ningún dos dous. Hola, madriña, un pai, outro pai. 34 edición. Para vos a mellor foi... Ou tendes agora en secreto algunha que vos gustara tamén? Agora que non nos fai ninguén. Felicitada a noiva. No, la mejor ha sido sin duda la de los pintos. E algunha máis que vos gustara? Algunha carrilana máis? Bueno, todas están moi curradas, pero lógicamente esta peña... Só teñen ollos para a parella. Que se biquen e que viva a criatura. Vivan os noivos.